Mercedes, Lucía, Aí aquí estamos. un placer, como estades? Moi ben, que tal? Benvidas a Referentes. Moitísimas gracias. Non sei se vos coñecíades xa de antes, se coincidirades algunha vez ou non. Pois non tivemos a sorte, non. Así que esta vai ser unha boa experiencia, seguro. Imos charlar un anaco e vai ser interesante. Creo que sí, que a influencia maior na miña vida foron as aldeas. E agora vos estades aquí, entrades cun rodaballo na mesa. Pero eu tiven que esperar 8 anos para poder ter un rodaballo na miña táboa. Ben, xa sentadas, acabamos de facer un test anti-Covid, eu creo que podemos Vale. sacalo bozo, non? E Sí. ver as caras completas, que xa... Mira ti, que sorte. Xa ata chama a atención ver a cara completa da xente, verdade? Non sei nestes últimos meses, dende marzo do ano pasado, Sí. como vos foi cambiando a perspectiva da vida, da realidade, as vosas relacións, a que sentimentos vos fostes enfrontando con todo isto que pasou? Ao comezo de todo, dixen, bueno, paro toda a actividade, por unha banda, como tiña un proxecto novo e outro un camiño, pois frenei todo e a verdade é que me quedei ali na aldea contenta no senso laboral, dicir, bueno, isto é un parón, déixame ser creativa, reflexionar e tal, e a min eso non me preocupou. Logo sí que me entristeceu moito polos meus pais, porque claro, non podían moverse, non, nin... É unha sensación así como de, claro, un confinamento maior, e logo no que no meu corpo, o meu corpo seguiu máis ou menos como estaba, porque vivo na cima dun val, ali na aldea, entón eu entraba e saía sin máis problemática. Bueno, pois eu no comezo, a verdade é que cando tiven que pechar os meus restaurantes, tiven un baixón moi grande, non? A verdade é que para min foi moi difícil, porque eu son unha persona superpositiva. De feito, acórdome que nesas semanas chamábame de moitos sitios para facer entrevistas, para dar ánimos, e eu dicía que non, porque non me encontraba con forza, sabes? Costábame ver o futuro, non? E, bueno, que sí que é certo que nese momento marchei á casa da aldea cos meus pais e co meu fillo, e pouco a pouco estar no contacto de novo cos meus pais, estar na horta, fun collendo forzas. Sí que é certo que eu son unha persona moi vitalista, non? Entón, enseguida repuntei, non? E comecei a facer cousas, e a verdade é que o pasei mal, pero que creo que me deu para salir moi reforzada, non? Claro que ao ter así negocios físicos, non? Entendo que eso tivo que ser nun comezo como moi impactante. No que fago eu, digamos que todos os concertos que había, que non eran poucos, que xa estaban pechados, pois todo o mundo tiña como, bueno, pois máis para adiante, non? Vamos a esperar uns meses, programarase máis para adiante, logo con Janet estiven tocando e facendo o espectáculo que se chama Mercedes máis eu, fixémolo igualmente, todo isto, pero a mí o que me... Como digamos que nunca entrei así como nun fochanco, pero sí que era como unha cousa, o que máis así que me sorprendeu foi a falta de información e o doado que era mudar a sociedade. Sabes, eso foi algo que me deixou reflexionando profundamente. Eu tive que enfrentarme tamén a unha cousa, que eu comecei a cociñar con 19 anos e dende aquela non parei. De súpeto ter que encher os teus días co resto das cousas, para min non foi doado nun comezo, non? Porque dime conta da limitación da miña vida realmente, porque claro, cando chegas ao nivel que eu chego, chegas por qué? Porque deixas unha vida detrás, non? Porque estás na cociña 12, 14, 16 horas ao día, non? E a túa vida é a túa profesión.
Entón, de súpeto, eso muda. Non tes o que che fai erguer da cama todos os días, non? E tiven que comezar a valorar outras cousas ata o punto que estou hoxe que digo vaime custar de novo voltar a esa vida, non? Quero de feito ter de novo esa vida ou non? Agora estou nese punto de moitas preguntas e, bueno, supoño que ao longo do tempo de reabrir os restaurantes irei un pouco vendo por onde van as cousas, claro. E se cadra cando se fala de volver á normalidade, de retomar a situación anterior, quizáis non é o desexable, non sei o que pensades vos, quizáis isto nos puido axudar a cambiar, a priorizar, a ver as cousas realmente importantes ou non, ou se cadra non aprendemos nada e saímos non só non reforzados, senón aínda máis debilitados como sociedade. Claro, que cando entras na voráxine da vida é como que non te das conta do... Claro, eu desde que naceu o meu neno non exercín de nai plenamente, non? Porque foron anos duros e porque non hai tempo cando traballas como traballo eu, non? Este parón o que che fai, a min, personalmente, sí que me fixo cambiar. Hai un antes e un despois de Lucía, non? Eu penso que na sociedade sí ou sí tamén ten que haber ese cambio de valores. Pero penso sí porque na miña persona foi así, non? E o futuro non se vai a repetir todo como vivía antes, non? Os meus, ti collías a miña xenda e eu se quería salir a cear con algunha amiga, eu tiña que axendalo con 2 meses de antelación. E logo sempre había algo que interfería, non? Ou polo meu fillo por traballo, que son as miñas prioridades, cancelaba. Entón, chega o punto que te das conta que non tes nin vida, que a túa vida é o teu traballo. Eso está ben que teñas a exixencia que teño no traballo, pero non podes permitir que che coma a vida, non? Eso é o valor que saco eu de todo isto e que tivo que pasar para que eu parase e reflexionase da realidade, non? A mí é que me aliviou, isto decir isto, así e todo, pero cando veu todo o tema da pandemia, a nivel laboral alivioume, fíxate ti, que cousa, non? Ese parón como que o meu corpo precisaba, porque enfrentarte ao público de cada vez, e as viaxes, eu, pois a día de hoxe, parece ser un xornalista contabilizara que fixera máis de 350 festivais internacionais, pois esos son como 1.600 avións, etcétera, etcétera, non? Entón, foi como, nese senso, imos parar porque, sí, foi como se me quitaran unha presión de enriba. E se a túa rutina diaria se cambiou, a túa non, e os vosos pensamentos? Repensar o que é o importante na vida, a que lle dedicabades antes tanto tempo que se cadra non era tan importante, si realmente hai que consumir tanto, talar tantas árbores, estar tan conectado permanentemente ás redes, ou si... Bueno, mira, a mí non me mudou a vida. A mí realmente a vida sigo a tendo como a tiña. E logo deu-me espazo para, como tiña tamén encargas para cousas novedosas, deu-me espazo para seguir traballando tranquilamente para outras historias, que son músicas para películas e cousas así. Entón, nese senso, e como son anacoreta, pois sigo sendo unha anacoreta. Aunque aquí falo moito porque estou moi cómoda e agradecida con esta charla, pero son moi introvertida, moito. Estaba falando a Mercedes do que sería unha especie de volta á esencia, non? E durante todos estes meses escoitamos moito traballadores esenciais, o que é esencial, a esencialidade da sociedade, aquelas cousas en as que non se pode vivir. E vos, que traballades tanto coas esencias das emocións e da cultura, onde as rescatades? Como as recolledes para despois plasmalas nas vosas creacións? Eu penso, no meu caso é a vida, non? Dende camiñar polo monte, a estar na horta, a estar cas miñas placeiras. Son vivencias que che dan as ideas, non? Ou falar, sobre todo moi importante, falar coa xente, coñecer as historias, coñecer a moita xente que estivo fora, que retornou, ou como viviu na casa, sobre todo falo do mundo gastronómico, non? É que é tan maravilloso, non? E dai xurden as ideas propias, non? Un pouco coa mezcla co día a día, co
polo monte, o que che digo, estar cos cogumelos ou cas paisanas da plaza, con todo. É a vida. O meu xeito de crear eso, é nutrirme do meu entorno e coas sensacións que vou vivindo, non? Pois mira, estásme facendo reflexionar porque eu vivo de rentas, vouche dicir, no senso de relacionarme moito. Como estive 25 anos indo polas aldeas, aprendi unha linguaxe. A linguaxe músico-danza da nosa terra. A nosa terra, claro, é unha construción, é unha ficción, quer dizer, a nosa terra, referindo-me a Galicia, que non deixa de ser unha construción, non? Que podría ser parte de Portugal, podría ser aínda máis tal, porque o que penso que son, os lugares que iba eu eran microhábitats, distintos entre eles, non? Entón, neses microhábitats, eu acababa mergullada nesas linguaxes, entón, a parte de recoller e usar, non? Pero o que facía era, pois, o que falábamos antes dos seráns, era, o sea, estar nun transo con esas persoas que era, claro, algo maravilloso. Entón, vivo de rentas desas sensacións e desa linguaxe. Entón, eso xa estaba metido no meu corpo. Logo, como son moi introvertida, non me relaciono demasiado co exterior. Que acontece? Pois no penúltimo disco, Sós, por exemplo, tivo moito que ver cas miñas viaxes. Entón, tamén fixéchesme pensar, digo, pois mira, nesas viaxes fixen música unha pandeira que mercara en Marrocos, non? Entón empecé a pensar como me crucei cunha muller que iba totalmente tapada, cunha mirada alucinante, que se vía unha señora con unha enerxía superpoderosa, entón empecé eu aí a reflexionar que eu era como a ela, non sei que, bueno, e saliu dai para min un temazo e cousas así, non? Para facer o último disco que fixen, eu xa pensei que non iba a sacar máis discos porque non tiña máis que decir, exactamente porque xa non tiña, xa o que tiña que contar xa o contara, porque xa toda esa relación cos microhábitats e logo coas experiencias das viaxes xa estaba. Entón, para provocar composicións, o que fixen foi meterme dentro dunha grande metáfora que era os asteleiros de Navantia. Entón, a relación entre o que era aquelo, o muro, que a cidade de Ferrol, pois que é unha cidade moi deprimida, porque hai moito paro, porque tamén está ese muro separando a xente da ría, e logo estando nesa cidade industrial Navantia, que a xente ali estaba encantada, de maravilla, e non deixa de ser unha plataforma militar. Todo iso creou unhas disonancias cognitivas e provocou a composición. Entón, por unha banda, vivo desa renda, de toda esta maravilla das persoas que me ensinaron e que me permitiron estar con elas neses transos, e logo relación con cousas que a min que me impacten, porque senón eu non teño máis nada que decir. Xa dixen todo o que tiña que decir, partindo de min mesma, non? E logo tamén provócame tamén bastante cousas sociais que me podan enfadar, a xenreira. Que entón xa me poño aí tras. Pero creo que sí, que a influencia maior na miña vida foron as aldeas. Non é nada habitual ver unha muller entre nun mundo de chefs con estrela Michelin e quizáis volvemos outra vez á esencia da cuestión. Non é tanto que non o merezamos, senón que non temos os medios de produción que é o que fan que non la concedan, non? É complexo. O problema é que as mulleres na cociña, eu penso que non se lle dá a responsabilidade de ser xefa de cociña ou segunda de cociña, porque os propietarios dos restaurantes sempre nos ven como que no momento en que queramos ter algo máis non vamos a estar 100%, non? Eso é o problema. Por qué? Porque se abusa das horas traballadas, non? Entón, evidentemente, eu sempre digo que se tivemos unha xornada de 8 horas, xa... Sí. Íbamos bastante por diante cos homes, non? Porque, de feito, no meu equipo somos máis mulleres que homes, son increíbles, non? Non necesitan ningún home, porque somos increíbles traballadoras, increíbles organizadoras, talentosas, non? Que pasa? Que eu entendo que
polo menos no meu caso, como muller, costoume un poquinho máis ter confianza no meu traballo. Eu non esperei a que me deran a oportunidade de ser xefa de cociña. Eu montei un restaurante, non? Eu sempre digo o mesmo, sempre poño o exemplo gráfico. Ti, se sacas o carné de conducir e non tes un coche, non tes seguridade. Entendes? Se ti nunca che deron a oportunidade, a ocasión de levar unha cociña, de organizar, de mandar, de ter a túa propia línea, é moi difícil que chegue o día que digas ti, pois agora monto meu, o chiringuito, non? Cosa que nos homes sí que pasa, porque sí que lle dan esa responsabilidade porque non pensan máis aló da súa economía, que o que pensa o xefe é no seu bolsillo. A maior parte das veces, non sempre, pero a maior parte das veces. Entón, se ti non creas unha seguridade, esas mulleres non van a chegar a ter o seu propio restaurante, entón non van a estar nunca nos focos, nin van a conseguir a estrella Michelin, nin nada deso. Entón eu penso que é un tema, un erro de horas, é un erro de pensar que somos menos porque non vas a poder, cando tes un fillo non vas a poder estar 14 horas traballando, evidentemente non. Sabes? Falo cando é teu e non te queda máis remedio, non? Pero que eso non debería facelo ninguén. Ese é o tema. Bueno, no meu traballo, por exemplo, na Natal, aí, claro, tes que viaxar, tes que non sei que, 3-4 días, pero nosoutras, agora mesmo, eu teño unha banda que pode ser de 3, que son, está Ana Fernández e Mónica Denut, que somos como un núcleo duro, no? E logo pois están máis compañeiras, vocalistas, instrumentistas, non? Que ás veces veñen, ás veces non, depende da situación, pero cando unha denas, Mónica, pois tivo a Lauriña, a súa pequerrecha, non houve ningún problema. Subía a escena, pois ela embarazada, bueno, unha muller super talentosa, non? E logo as primeiras viaxes facíamolas con Laura, ca pequerrenchiña, que a logística é distinta, pero é a vida. É a vida. Todas as bandas que tiven foron maravillosas. Con homiños, con mulleriñas, maravilla todo, pero esta, en concreto, de feito, xa deixou de ser unha proposta compositiva, non? Deixas agora mesmo, eu non entendo deixas sin elas dúas. Xa apropiáronse, que unha honra que se apropiaran desa linguaxe, desa música, e agora deixas xa é unha banda. Entón, claro, xurden cousas incribles, porque xa non é que sexa eu, tampouco podo fuxir de que fun a compositora deso, xa está, pero o que acontece son sinerxias entre nolas tres. Eso só se pode darse a través de un autocoñecemento, recoñecemento, sororidade, e xurden unhas enerxías das cais non estamos moi afeitas e afeitos a ter aquí. É que é alucinante cando se fala de que claro, non, porque sempre hai competitividade, non sei que, non é certo, non é certo, non hai competitividade. Aquí o que hai é un centro total androcéntrico, xa a palabra o di, non? Andro é céntrico no centro e o resto todo é periferia. Cando eliminas iso, o que acontece é unha creatividade brutal, xa non hai un binarismo, hai algo sistémico que, vamos, eu polo menos, bueno, eu xa dende hai anos, no? Pero eu quero estar aí onde quero estar colocada. É como quero vivirme e vivir, a través desa transversalidade, sen perder en absoluto a individualidade. É unha experiencia, Crees que a cultura debería ser considerado, aparte de esencial, un dereito? Eu creo que temos as ferramentas para que cada personiña poda crear cultura. No senso, porque claro, teríamos que definir que é cultura, non? Entón, eso é un eido onde meterse ten a súa cousa. Pero eu tiña unha frase que dicía: os ricos teñen cultura e os pobres teñen folclore. E a min a periferia quédame lonxe. Quero dicir con isto de que todas nosoutras e nosoutros somos potencialmente creativas. Potencialmente. E o que precisamos son espazos de relación a través das nosas creatividades. Ter espazos de relación. E xa non é que sexa un dereito, é que temos as ferramentas para crear cultura.
Entón, aí quitamos o capital de enriba e temos os nosos corpos para ser creativas. E iso muda moito, porque xa tamén dache unha liberdade no teu cerebro, de opinión, etcétera, etcétera. A cultura que está creada e que non la venden, que non la venden e que eu vendo, que non as dúas vendemos, entón, tes dereito á miña cultura se a pagas, porque é do que vivo. Entón, eu faría unhas diferencias radicais neste senso. A cultura en sí é precisa, pero que é precisa que a creemos entre todas, todos, todes e o que sexa. Sentirnos quen de poder proxectar a nosa vida de xeito singular e en colectividade. Eu penso que tamén hai que ter en conta que temos unha cultura propia que non debemos esquecer. E que antes falábamos que é un pouco terrible, non? Pero ás veces que o mundo vai tan apresa que perde moitos valores que están aí, non? Eu envexo moito o teu traballo, o poder ir como fuches polos povos enriquecéndote desa cultura individual de tantas e tantas mulleres e persoas que teñen unha vida vivida, non? E que a min dame moitísima pena que todo eso se esquenzan, non? E persoas como a ti que se enriquezan de todo eso e fagan crecer esa cultura, non? Eso é o que hai que potenciar. Eu teño un sono que espero que co tempo poida levar a cabo, que é poder recuperar esa cultura gastronómica das nosas aboas, incluso esa cultura gastronómica que nos deu a emigración, sabes? Porque que o vemos de maneira moi normal, pero cale foi o punto de partida, non? Esas sinerxias entre a xente que marchou, que veu, a raíz gastronómica de cada colectivo, non? De cada pobo. Cando leía todo o que fixeches ti co teu traballo, para min eso é un sono, non? É unha maneira de recoller toda esa cultura, que non se perda, e a vez que serva para outra moita xente xoven, que lle inspire para seguir tendo a súa propia visión, non? E facer cousas novas. E usala, non? Usala, disfrutala, que non sexa algo que meter nunha vitrina e observar, como pode suceder a veces co idioma. Lín unha reflexión túa que me sorprendeu e ao mesmo tempo dixen, claro, eu tamén o vivín. Un debate no instituto no que compañeros e compañeiras túas, como se isto se pudera debater e como se se pudera eliminar unha riqueza así, sobre si gallego sí, gallego non. Claro, que eso para mí non tivera nin pés nin cabeza, porque eu iba a aldeiña, a casa dos meus avós, e ali todo era unha armonía. Bueno, a verdade é que os meus avós es que estaban namorados, ainda por riba, non? Era unha situación de chegar ali, todo era agarimo, as palabras non pesaban, ala, neniños, entrades aí, de todo. Entón, no instituto, cando empezaron a dicir, nese debate, galego sí, galego non, para min, eu non entendía nada. Digo, por que se está debatindo isto? Por que non se está debatindo outra cousa? Pois que os cuartos de baño sexan mixtos, parece que ten máis senso debatir eso, non? Eu cos meus 13 aniños, que non o da lingua. Entón, nese momento, decidín falar en galego, porque eu nacera nos Castros, na Coruña, e iba a aldeiña e falaba o castrapo, e logo seguía falando castelán. Nese momento, dixen non, vou a poñerme a falar en galego ata hoxe en día, porque non tiña ningún senso. Como pode ser que se entre nun debate dunha lingua de creación colectiva que é a que nos armoniza co todo o noso entorno, é a linguaxe da nosa familia. É que iso non ten nin pés nin cabeza. Pero ese debate o máis grave que sigue na rúa, a día de hoxe, xa non é tempos de... Ese para min é o máis grave, non? Que se segue a debater en determinados ámbitos, pois porque o meu fillo estudia en galego, eu quero que o inglés é o que lle vai a valer para a vida, non? Claro que o inglés o que fai, cando se coloca tanto atención aí e deixas que a túa lingua desapareza, porque iso está máis que estudado, en 50 anos desaparecería o galego se seguimos así,
O que faz, cando colocas tanto atención no inglés, é que estás criando futuras emigrantes. Futuros e futuras emigrantes. Xa estás pensando de que a xente ten que emigrar. É que a mí me parece alucinante. Como pode ser iso? O sea, non nos decatamos que o que estamos facendo é iso. Outra cousa é que ti queiras ser políglota, non? Eu non falo inglés. Son un artista internacional, en Australia, Nova Zelanda, en países árabes, en toda Europa, en América. Non falo inglés, aquí estou. Entón, que ferramentas lles estamos dando aos nosos cativos? É que perdonade que me poño así de intensa, pero que non entendo que non se vexa iso, que estamos educando a futuros emigrantes. Tampouco habería por que escoller. Inglés ben, penso que pero eso non hai que cuestionar. non hai por que decir menos galego por iso, Sí, non? sí, non para Todo nada. colle. Eu penso que como castelán é a nosa lingua nai, e que ten que surdir de un xeito fluido. Non entendo que se cuestione, entendo que queiran que os nosos nesos estén moi formados, que falen as linguas todas as que poidan e máis, pero non descoides a casa, sabes? O que tes que valorar tamén é, sobre todo, o que está máis preto a perderse se non se valora, se non se pon en valor, quizáis é iso, non? Para estes referentes pedimos vos que trouxerades algo das vosas casas, que lle tivese dese especial cariño, que vos definise, que sempre vos acompañe, que vos dé boa sorte, algo que sexa cercano para vos e que vos gustase compartir coa xente que quizáis nunca antes ninguén viu públicamente. Lucía, que nos trouxeches? Bueno, na miña casa non, do meu restaurante que casi como a miña casa, non? Pois eu trouxen unha tixola, pero unha tixola que sempre teño, non porque vala máis que ningunha outra, pero sí porque define de onde veño, define o que pasei, non? E agora pois teño a sorte de que teño 2 restaurantes, de que pois teño pois unha situación económica diferente, pero esta tixola me recorda que non foi sempre así, non? E que houbo tempo moi difíciles e que tiven que botarlle moitas ganas e moita moral, porque non había nin para cambiar de tixolas, non? E gústame tela tamén, moitas veces cando chega alguén novo á cociña, o mellor estamos recollendo, limpando, e sacan eso, isto tiro, non? Non. Entón aí ven a reflexión. E lles digo, esta tixola ten 8 anos, e me acompaña para recordarme de onde veño, non? A dureza do traballo é que agora vos estades aquí, entrades cun rodaballo na mesa, pero eu tiven que esperar 8 anos para poder ter un rodaballo na miña táboa, non? E quizás hasta me emociona, non? E me gusta que a xente que traballa comigo poida sentir eso, poida darse conta de que a vida hai que traballala e hai que ser positivo, pero hai que traballala. E ten momentos de moita dureza e non hai que esquencelos, porque son o que te fan boa persoa, non? Hai unha frase túa que me encanta, cando che deron a estrela Michelin e que te define moi ben, que che preguntaban, bueno, pois polos egos e polos premios, e se isto podía correr o risco de deixar de ser quen eras ou perder a túa humildade, e te decías, pasinas tan putas que é imposible que eu sexa nunca unha gilipollas. Que maravilla. E ti que nos trouxeches, Mercedes? Eu trouxen 2 cousas que están relacionadas, que a pedra de seixo e o sacho, porque cando empecé a facer isto, a tocar, a xente chamoulle moita atención. Bueno, ademais que, claro, levaba o pauciño metido, entón casi parecía unha arma, non? Porque, claro, poñíamos así moi escénica con esta cousa. Entón, cando empecé a facer, dicía, mira que muller máis creativa, fíxate ti, que está tocando co sacho. Pero a maravilla que eu non fun a creativa, foron as señoras de Gargamala ou as de Pazos de Borbén as que foron creativas. Entón, encántame traérvolo aquí, porque eu estou neste mundo compositivo grazas a estas cousas que nos deu a nosa terra. Quen se quera apropiar de isto na Coruña ou en Oza dos Ríos, onde son eu, bueno, unha apropiación, porque isto non se facía.
facíase en eses microhábitats da zona de Mondariz. Entón, pois nada, a pedra das Nosas Señoras. Antes de despedir, que che pareceu Lucía? Ai, maravillosa, namorei. Maravillosa, claro, claro. Sí, porque penso que é importantísimo cousas que explicaches e logo que decías ti que sempre te vías capaz de poder facer, non? Entendo que se non había espazo para as cousas que facías ti con respecto a cuestións que xa estaban constituídas, que tivechela a forza e unha muller supervalente para facer o teu mundo. Que eu creo que é iso, que é exactamente iso o que temos que facer, porque se entramos en cuestións de xénero como subalternas, non? Como nacidas como que non somos, obviamente, pero ti non te sentiches nunca subalterna. Entón, por eso estamos aquí, probablemente, non? Eu creo que é un exemplo a seguir, pareceme, vamos, maravilloso, maravilloso. Lucía, que che pareceu Mercedes? Pois a verdade é que estive lendo moito antes de vir aquí. Pareceme que esa transmisión de cultura e a veces a vanguarda, non? Eso non sei. Para min, vexo un pouco, vendo o teu reflexo, vexo moito ese xeito de estudio, de reflexión da nosa cultura, non? Da esencia e de como eso, metido todo dentro das túas entrañas, supoño, é como xurde de aí algo tan contemporáneo, algo tan teu, non? É maxia, é maxia. Para mí foi máxico tervos aquí as dúas. Paseino genial, Un placer. aprendín un montón, agradezovos no nome de referentes que vos prestarades nun momento como este a abandonar as vosas obrigas, a desprazarvos, a vir ata aquí e a abrirvos desta maneira entre nós, coa xente que poida ver isto. O Xara teña un percorrido enorme e estou moi contenta. Vos que tal o pasaste? Estivestes a gusto? Moi ben. Moi a gusto. Como na casa. Moitas grazas. Que vos pareceu a experiencia? Era o que tiñades pensado ou como foi a expectativa que tiñades? Defraudouse? Foi... Non, porque eu penso que cando hai sinerxias, e neste caso as hai, non? É fluido, é natural. É a maxia que fai que todos